Imos falar de Cid Vergara Vilariño. Cid Vergara Vilariño foi un poeta que, bueno, faleceu novo e naceu no 1953 en Santalla de Lózara, en Samos. Iago Rodríguez Yáñez, que é o autor desta fotobiografía que publica Galaxia ahora, pois Iago Rodríguez é un profesor de secundaria que se adicou, a verdade que ten varios estudios, é doutor en filoloxía, ten varios estudios alrededor da obra de Cid Vergara Vilariño. Neste caso, reúne textos, reúne fotografías, incluso dibuxos a cargo de Margarita Rodríguez Yáñez, nos que nos vai contando a vida, tanto en imaxes como en texto, deste poeta. E no seu momento, digo no seu momento porque a día de hoxe é certo que hai varias obras xa esgotadas, pero Vergara Vilariño é autor de varios poemarios, non? Para vos foi o primeiro que publicou no 1971, pero ten tamén Encontro cos tiburós, Orfo de ti en terra adentro, Poeta, Muiñeiro a deriva, Mariñeiro a deriva, perdón, Nos eidos da Bremanza, Pastora de sorrisos, Animal sen fel e outras tres obras colectivas. Para a xente que disfrute da poesía, este poeta, nun primeiro momento, adicábase unha poesía un pouco máis social e logo foise volvendo un pouco máis intimista, máis paisaxista, pero, bueno, penso que calquera que lle interese a poesía pode disfrutar con este libro, non só polos textos, sino eso, porque fai un percorrido en imaxes tamén da vida deste poeta que faleceu novo.